Eva Iglesias. Hola. Hola. 1008. 1008, talleres 1008. ¿Qué tal? Mira, jodeuseme a furgoneta. Como que pechastes o taller por un entierro? Pero poderás vir aquí un momento, non? Non che estou dicindo que non lle quixeras a teu sogro, 1008, pero... Coita, pero total, teu sogro de aí non se vai mover. Podes vir aquí un minuto. Oi! Como que se lle botei agua? 1008, ti estás parva ou que? Botolle gasolina, como lle vou a botar agua? Claro! Que tamén lle fai falta agua. Ño, é como unha hortensia, logo a furgoneta. Pois, a ver, como fago ahora? Bueno, espérate, porque encontrei aquí un... Hai aquí un restaurante con 3 estrellas destas Michelin, non sabes? Sí. Coller o pao, chámase. Venga, xa arreglo con eles. Que non sea nada aí, Venga, chao. Hola. Hola, buenos días. Vou coller unha pouca agua e xa lle traigo depois. Momentito, señora, momentito. Onde vai ca agua? Que fai? É que jodeuseme a furgoneta e faime falta agua, díxome 1008. Que eso non é auga. Non? Eso ven filtrada do Himalaya. Sí? Pura de todo. Non leva nada de química, non leva ningún libre de calquer hidrocarburo. Hidrocarburo quitou o médico a min á cena. Díxome non se che ocurre meterlle ao corpo hidrocarburo que engorda. Hidratos, é o que lle quitou a usted. Hidratos. Sí, bueno, arroz e pasta e toda esta mierda. Cuidado con esa auga, señora. Eso non ten nin nitratos, nin nitritos, nin sulfuros. Pois debeu de beber usted, que está algo sulfurado. Usted sabe canto vale esa botella de auga? No. 450 euros. Más IVA. No, o IVA xa non mo meta. O IVA non... Pois para ser isto un hotel de 3 estrellas, cobran como se fora isto hostal dos Reis Católicos, Arre, carallo. Señora... Que humildes os Reis Católicos, verdad? Non me toque. Dixo eu, que humildes os Reis Católicos. Os Reis Católicos, que humildes, que quedaron a dormir nun hostal en vez de ir dormir a un hotelazo, como pode ser o Arajuanei. Sí, é verdad. E quedaron ali no hostal. Isto de aquí non son estrellas de hotel. Isto son estrellas Michelin. Entende? Michelin. Michelin, aquí é Michelin. Cambian rodas, aquí tamén teño as rodas. Teño as rodas da furgoneta. Coite. Míreme ali as rodas, que teño as rodas lambidas de todo, Non se dice lambidas. Non se dice lambidas. Dice lisas. No. Teña rodas lisas. Dice non... lambidas, de toda a vida, dice lambidas. As rodas lambidas. Lisas. Cámbiame as rodas ou non me cambia as rodas usted? Pero que non me entende que isto non é un taller, que nós aquí somos un hub
creativo de investigación culinaria y sensorial. Ostras, acaba de falar usted ahora como si fuera Oliver Lash. Regara. A ver, realmente o que somos é un restaurante, pero nós chamamos un hub creativo sensorial e gastronómico para poder cobrar a xente tanto, senón non che pagan tanto. Vale. Bien. Vexo que solo teñen unha Sí, mesa. solo temos unha mesa única no restaurante, coller o pau, unha mesa na máis, damos na máis que 3 comidas ao día. E con 3 comidas ao día damos para vivir. 3 comidas, hai que axustar moito os precios, pero bueno. E canto costa? 1.000 euros por persona. Moi ben. Pois, en vez de culler de pau, debían chamarlle dar o pau. O millor, porque... Hombre, 1.000 euros por persona... La vía. Bueno, é unha cousa que pásalle como aos tríos, non é para todo o mundo. Xa. Sí, xa. Isto é unha cousa moi exclusiva, isto é unha experiencia. Unha experiencia. Nós tiñamos xa un restaurante en Nueva York, en Londres, en París, e faltábanos en Vila de Cruces. Moi ben. Porque había xente que nos iba a Londres e a Nueva York e dicía, e non tedes en Vila de Cruces? Ahora sí. Ahora abrimos en Vila de Cruces. Moita gracias. E xa teñen aquí nesta experiencia, xa teñen quen lle distribúe o pan. Señora, nós non creemos no pan. Ai, non creedes no pan. Non. Pois non creeredes, pero a velo hailo, Xa lle digo que isto máis que un restaurante é unha experiencia. Dalle que Isto é un experiencia. experimento. Experiencia foi xuntar a Pilipampín con Ortiga. Isto é un restaurante e punto final. Que experiencia, que experiencia. Xa que está aquí, se se anima a probar o menú degustación. Hombre, se é unha degustación, claro que sí. Menú degustación. Sí, porque eu almorcei, pero agora xa parece que lle entra algo así. Por favor, Levo un señorita. ayunas toda a mañá. Mira, antes de traer a comida, vai preferir, interésalle maridaje? No. No, prefiero quedar así solteira e botar un foguete así de vez en cando. No. Que burra, No. Maridaje, que viño vai tomar, sabe? Ah, no, viño no. No, que estou de servicio. Vou comer aquí algo rápido, despois teño que ir repartir o pan. Moi ben, señora. Señora, é a servilleta. Señora, que é a servilleta para lavar as mãos. É a toallita para lavar as mãos. Está correuda. Está... Levo ya. Non quero máis. É que isto sin pan non sabe, Téñeme chupado o limón antes cando traíamos o limón, pero comer má servilleta de trapo. Prepárese, señora. Isto que vai ver agora aquí non veo nunca.
Isto é o que nós lle chamamos unha reinterpretación da clásica obra O Xardín das Delicias del Bosco. Sí, señor. Trouxeron as delicias, pero... Dijo, trouxeron o xardín, pero as delicias quedou ya atrás. Mira, eu podería falar un momento co cociñeiro. Non, pero é que neste restaurante non temos cociñeiro. Nótase, ben. Nótase, sí, señor. O sea, non teñen pan, non teñen cociñeiro. Que teñen aquí? Que Aquí non temos cociñeiro, aquí temos chef. Ai, chef. Chef. E que fai o chef? Pois o chef non cociña, No, eso nótase. E aparte, investiga. coño, pero é chef ou é Colombo? A ver. É chef. Él investiga, él fluye. Chámemo chef. Sí. Chef. Aí o ten, señora. Diante de vostede ten o chef David Disperso. Rock and roll! Rock and roll. Vexo que temos unha nova aventureira. Sí, señor. Está disfrutando da experiencia de coller o pau. No, usted é o chef. Usted é o chef. Eu son. E non lle dá vergüenza non poñer ni un currusco de pan na mesa. Mire, señora, nós escoitamos os nosos clientes, pero creemos que o pan non entra dentro da nosa proposta. Xa. Dígoche eu o que pasa, que neste restaurante fan todo ao revés para ir de guais. É o que estou eu entendendo, Non? A incomprensión é o pequeno prezo a pagar por liderar as vanguardas gastronómicas. Que dixo? Que dixo? As vanguardas Que gastronómicas. dixo? Por liderar as vanguardas... A frase total. A incomprensión... É o prezo a pagar. Aquí estamos de acordo en que os precios é para pobres. Como me vai pagar os 1000 euros? Os 1000 euros como me vai pagar en tarjeta ou efectivo? Que 1000 euros? Os 1000 euros? Pero se usted dixome que era un menú degustación. E é menú degustación. Coño, pois eu cando vou ao supermercado e me din hai menú degustación de queixos, non me piden cartos. Usted dixome un menú degustación, xa degustei, ora marcho, non? Non, son 1000 euros. Señora, non pense que vai comer pola cara, non? Ahora que dixeche? Señora, usted pensa que vai comer pola cara, non? Pero coita, Paco. Eh, Ustedes saben que cada vez a xente come menos pan. Sí. Isto sabédelo, non? Pois o que tendes que facer para levar ao contrario ao resto da xente é poñerlle pan a todo. Como di? Poñerlle pan a todo, que todo leve pan, acompañar todo co pan. Ademais, para que parezca máis exclusivo, o que teñen que facer é cobrar o pan a prezo de centola. Gústame a súa proposta creativa, pero que non sei onde imos sacar un pan de tanta calidade. Está aquí ao lado. Proba isto. Proba isto. Pan. Xa se che entendía pouco como enches a boca. Está ben. E canto quere por cada bolo? Canto costaría cada bolo? Canto costaría? A ver, isto sería unha cifra aproximada de uns 300 euros. 300 euros por unha bola de pan dunha panadería? Non é unha panadería, Isto é unha experiencia.